Moi boas, boa noite e benvidos a este directo un pouquiño fora de tempo. Son as 11 e pico da noite deste 29 de novembro do 2024, pero estamos ante unha fin de semana un pouco especial porque hai unha cita que sempre coincide nestas datas de ano, que é o Culturgal, probablemente o evento cultural máis importante que temos en Galiza ao longo de todo o ano. E unha vez máis, pois estaremos como Obradoiro Dixital Galego, a Asociación Cultural a que teño a honra de ser vicepresidente, pois por terceiro ano consecutivo estaremos presentes nesta feira. E este ano, ademais, dunha maneira un pouquiño especial, porque ademais da nosa presenza no posto número 9 do Culturgal, pois faremos un programa en directo mañá sábado, en horario de mañá, horario de tarde. Só fixemos ano pasado, pero foi un pouquinho experimental, e este ano queremos facelo se cadra aínda mellor que o ano pasado. Así que, novidades interesantes para este Cultural 2024 que prácticamente marca tamén o remate do ano. Estamos aquí case nas últimas semanas do ano 2024 e casi serve de oportunidade para facer un pouco de balance no aspecto cultural e lingüístico, as experiencias persoais de cada un, por suposto, tamén. E ben, pois foi así a cuestión de improvisar un pouco este directo para falar do Culturgal, onde imos estar, que cousas vai haber, que imos facer. Así que imos dar unha olladas a páxina do Culturgal, na que obviamente hai información sobre os eventos que van ter lugar e tamén sobre as entradas. Ben, non sei, supoño que sabedes que celebrase como todos os últimos anos, prácticamente todas as edicións desde a primeira celebranse no Pazo da Cultura de Pontevedra. Prácticamente xa é un evento que está institucionalizado deste xeito. Houve unha edición na Coruña, creo que no ano 2007, 2008, por aí. É dicir, que é un evento de longo percorrido no que o panorama galego, que a veces as cousas que duren tanto tempo pois non debe ser fácil. Así que un ano máis o Cultural e a ver que conseguimos sacar de aí. Moi boas, Usamama, que tal? Temos aquí a Usamama, como sempre, con esos saúdos afectuosos de Usamama, que sempre nos agrada ver por aquí. Mestre, boas noites, mestre. Exatamente, non... O de mestre levámoslo ás 24 horas do día, os 365 días do ano. Cando é mestre non deixa de ser nunca, como digo eu, e como decimos casi todos, non? Ben, pois entramos aquí a botar unha ollada, que ya enseñar un poquinho a páxina do Culturgal e tamén a nosa páxina, e miramos un poquinho o que imos facer, onde imos estar. A ver se consigo aquí, pero vou quitar este letreirinho que xa está para quitar. Vou engadir aí a nosa, que nos acompaña a nosa mascota da asociación, a nosa faísca. Vamos poñer un fondo distinto para que se vexa mellor. Aí temos a nosa faísca, témola no propio posto, témola aí presidindo o posto número 9 do Cultural. A ver se que son capaz de aquí de ahora un plano para poder expoñer. Plano, pasa que o plano non o veis a descargar aquí. O plano que realmente son moitísimos postos, chega a haber un total de 86 stands, e lóxicamente pois aí temos editoriais, asociacións de diverso tipo, hai un pouco de todo realmente. Ao final, ao cabo, trátase de todo o que tiña que ver coa cultura, nun sentido moi amplo, videoxogos, música, danza, actividades diversas, realmente unha oportunidade tamén para asistir. Eu levo indo ao Culturgal desde hai, non sei cando foi a primeira vez, pero probablemente serían uns 10 anos, 10, 12 anos, supoño eu, por aí, 12, no ano 2012, 2013, por aí, sería a primeira vez que eu fun. Bueno, estando en Vilagarcía, pois tamén é bastante fácil de chegarse, porque 20 minutiños, 25, un está aí. E ademais, como se coñecedes Pontevedra, pois está xusto na parte que queda máis cerca de Vilagarcía, así que non temos problemas de Vilagarcía. Xa vir de outras partes de Galiza, pois xa é un poquinho máis complicado.
Ben, a ver se consigo aquí ver, ponemos algunha cousiña. Vale. A feira, aquí, bueno, temos os... Precisamente hoxe foi pecharon a sesión de hoxe, porque xa empezo do Verres, eu xa estive esta tarde por ali, estivemos colocando algunhas cousas do posto, facendo un pouco o traballo de instalación. Realmente o día forte para todo o mundo é o sábado, é o día que máis xente hai, é lógico tamén, porque, bueno, as familias, é o día que poden aproveitar mellor, o domingo xa hai un pouco menos de xente, pero hoxe, sendo Verres, a verdade é que era un pouco comentario de alguma xente, era que había bastantes asistentes para só o Verres pola tarde, que normalmente é un día máis ben frouxiño. E para rematar o día, pois, sesión Bravú, aí temos a Urso Souto, houve un acto de homenaxe a este movimento musical dos anos 90, que usou esa pegada, creo que todas as persoas que xa temos unha certa idade, pois temos esta cousa do Bravú e sabemos de que trata, é dicir, está claro que unha cousa así, un movimento deste tipo, de estilo, se queda na memoria, pois realmente tivo ese impacto, non? Así que a feira deste ano, pois, justamente, tamén fai homenaxe en memoria destes anos 90 que xa van quedando atrás, que xa parece como que son de outro tempo, non? Programa por días, podemos ver aquí o programa por días. No de mañá, temos aí o programa de mañá, hai unha chea de actividades, unha delas é a nosa, xa topamos por aí a nosa, bueno, actividades. 11:30, xa temos aí a presentación de Sogo High Score Science en galego, o CSIC, campaña de recollida de dentes de leite do Roto Pérez. Bueno, hai actividades evidentemente infantís, porque está pensado para as familias, pero non únicamente infantís, o que trátase de tocar un pouco todos os paus. Hai bastante expectación por isto do Lego League. Coñece a First Lego League, programa educativo que fomenta a vocación científica dos 4 aos 16 anos. Mañá, entón, de 12 a 4, de 12 mediodía a 4 da tarde, festa.gal, coa presenza de equipos participantes na pasada edición. Comprobaremos que programar un robot non é tan complexo como parece e coñeceremos o xogo do robot. E temos tamén máis tarde no escenario combate de debuxantes. Hai un combate de debuxantes tamén mañá, sí. Creo que calquera persoa que quera asistir, pois vai a topar seguro que algo que lle pode molar ou lle pode atraer. Ademais, por suposto, de poder ir por os distintos postos das editoras, poder mercar libros ou outros produtos culturais con prezo case sempre reducido tamén, prezo de feira. Así que oportunidade fantástica por si tedes collido, tedes botado ollo a algún libro, pois seguramente aí ides a topalos. Entón, son novidades. Evidentemente, as editoras non poden levar todo o fondo a un stand tan pequeno, pero as novidades seguro que están. Pero no infantil, ás 12 tamén hai cousas para rapaces e rapazas, hai películas, hai nas aulas, porque tamén hai un espazo de aulas, aparte nunha zona apartada, distinta ao que serían os stands, os postos, pois hai actividades que son máis actividades que son, que fai falta unha aula, porque é máis ben formativo, clubs de lectura, actividades, encontro de formación, innovación en circo, tamén está ben, obradoiros, escenario de arte. Como vedes, isto é só o que hai o sábado, así que Catoira, estaba hoxe por ali o alcalde de Catoira, esta tarde nada polo Culturgal, pero mañá ás 4, Arte Rupestre en Catoira, Concello de Catoira, que tamén creo que ten un posto, tamén van a estar polo Culturgal. Outro acontecemento importante ás 4 da tarde, os Eidos, a Fundación Uxono Boneira presenta unha nova edición dos Eidos, unha das grandes obras de Uxono Boneira, no 25 aniversario, así que ás 4 da tarde tamén hai esa actividade no escenario B. No infantil temos a Raposa Muñeira, no A, Quen quere ser mago, un orador de Masia, películas e coloquios, ás 4, cine, escenario de arte, en fin. Nos, mañá, o Obradoiro Digital Galego, trataremos de facer ese programa en directo para transmitir un pouco o que é a vida, o que é o acontecer do sábado, do día grande. Entón faremos entrevistas a distintas persoas, distintas editoras, outras asociacións. Ya a nosa idea é collerlle o pulso o Culturgal
somos capaces de transmitir esa sensación, ese ambiente, poderlo transmitir a través de Twitch en galego, chegar a toda a xente que queira, que a mellor, pois, eso, que non se pode achegar o Pazo da Cultura de Pontevedra e que quere, polo menos, vivir un pouco cal é o ambiente que se respira no Pazo. Ben, escenarios, bueno, temos unha serie de actividades bastante completa. Nos últimos días, a principio, claro, non estaba o programa completo, agora que xa estamos na véspera, pois, evidentemente, o programa agora sí que xa ten pois de todo. Tamén, evidentemente, tamén hai asignaturas de libros, eso a veces é máis fácil atopalo quizáis nas propias redes sociais das editoras ou dos autores e autoras, por se queredes quizás na busca de alguna asignatura. Creo que, por exemplo, Manolo Rivas asina libros, creo que o domingo pola mañá, se non me equivoco, e, bueno, vai a xente, por suposto, que asinará libros ou nas editoras ou nas librerías, porque tamén hai postos de librarias. Ben, iso en canto ao cultural. Esta é a nosa página web, a página web da Asociación Cultural Obradoiro Dixital Galego. Como digo, eu teño ese honor de ser o vicepresidente, Fran da Lobeira é o presidente. E ben, na nosa página web, o que temos, o que nos buscamos como asociación, só levamos 3 anos, bueno, 2 anos, fixemos a fundación do 22, digo que 3 anos no sentido de que este é o terceiro cultural ao que asistimos. E a nosa misión, a nosa intención é bastante sincera de explicar. Cando a xente se chega ao posto, pois para nós é bastante fácil, porque o que nos queremos é reunir e impulsar, promover a creación de contido digital en galego. Evidentemente falamos de persoas afeccionadas, non somos unha asociación profesional, ni moito menos, senón que o que buscamos é que haxa ese tecido de creación en galego, que o hai, darlle un pouquiño de cohesión, de reunilo e impulsalo. Sempre dicimos que en Galiza temos esa tendencia a disgregarnos, a perder un pouco a nosa forza, eso, por non ir a veces unidos, temos ese problema, quizáis, non? Desde hai moito tempo. Ainda falábamos hoxe no cultural, non? Esta cousa, a veces, facíamos a comparación con Euskal Herria, cos vascos, non? Eu vim ali 5 anos e unha das virtudes que teñen, creo, é precisamente esa, que son capaces de xuntarse, de reunirse e de entender que xuntos é como podemos ter forza, non? Aquí, un pouco é a idea que hai detrás da nosa asociación. Por iso animamos a todas as persoas que teñen unha canle en YouTube, en Twitch, en galego, por suposto, esa é unha condición imprescindible. Basta con comunicalo para aparecer no noso motor de busca. É dicir, para aparecer nesta web non fai falta ser asociada ao Obradoiro Dixital Galego. Evidentemente, as persoas asociadas pois teñen un plus, un reconhecemento distinto, porque son as que nos axudan coas súas cotas, as que contribúen a que a asociación pois é sostible. Evidentemente, sin cotas non poderíamos levar adiante a nosa actividade de todo o ano. Pero, xa digo, nós non facemos temos claro esa condición, non imos cobrar, exixir unha cota para aparecer no motor de busca, porque o que nos queremos realmente é que a nosa web, pois ese repositorio, gran repositorio, que xa o é, de creación en galego. Así que vamos botar unha ollada, porque eso ímolo demostrar cos feitos, non simplemente dicindo. Comunidade. Ben, a comunidade, aquí hai un traballazo tamén moi grande, non é fácil, porque é un traballo de categorización das canles por temática, e eso a veces é complicado, porque, bueno, a veces, a canle pode ser confuso, non? Así que hai un traballo grande detrás que eu tamén valoro moito. 794, claro, por defecto aparecen os proxectos que están asociados, os proxectos de persoas que se asociaron ao Obradoiro. Por iso, como vedes, son 66, o cal tamén nos indica un pouco cal é agora mesmo a dimensión da asociación. Xa digo, en 2 anos, pois xa temos un número importante de socias que valoramos moito e que confiamos en que sigan apostando tamén por esta iniciativa. Os que estamos
temporalmente na directiva, como é o meu caso, pois a nosa idea, pois evidentemente, para que isto sexa perdurable no tempo, pois terán que vir outras persoas máis novas, uns aí imos facendo tamén anos, a nos imos facendo maiores, e a xente nova, eu, por ver, falo por min, disposto a deixar paso a xente nova para que lle dé a vida tamén a asociación e, bueno, colla o rumbo que consideren. Así que é unha asociación aberta, aquí non se trata de un grupo de persoas que trata de capitalizar nada, ni moito menos. Ben, das asociadas, entón, vamos botar un poquinho ollada a que proxectos, que canles están dentro das asociadas e que figuran na web. Así que, se queredes buscar, pois podedes atopar aquí, digo, a parte das asociadas, hai moitísimos proxectos máis. A categoría, vemos se teñen YouTube, se teñen canal de YouTube, a temática, un pouco unha definición, unha descripción moi breve da propia canle. Estas son as máis recentes. A Mesa pola Organización, Tamara Pereira, que creo, se non me confundo, que tamén vai estar no Cultural estes días. A Editorial Aira, que tamén os mesmos estivemos aí charlando un bo tempo con César Lorenzo, o seu director. Hai podcast, hai canles de YouTube, de Twitch, un pouco de todo. E máis que tiña que haber, outra cousa que dicimos sempre as persoas que se chegan polo posto, e eu, por lo menos, trato sempre de acordarme de dicilo, que sempre lles digo, se tedes unha canle, como xa teñen, porque quizáis hai xente que ten canle de YouTube, de Twitch, ou podcast, en galego, e que non coñece a asociación e que, bueno, está perdendo un pouco a oportunidade de poder formar parte deste repositorio e darse a coñecer. Tamén hai outra vantaxe grande de estar aquí neste motor de busca, e que automáticamente os bots replican cando alguén inicia directo. Por exemplo, agora que hai uns minutos iniciei este directo en Twitch, pois aparece no Twitter, o antigo Twitter, pois esa notificación para as persoas que siguen a conta de Twitch en galego, pois saben que estamos en directo agora mesmo. Iso tamén axuda a, por lo menos, a dar a coñecer no momento esa notificación. Todo o que se xa difundir acaba sonando. Aquí no Cubi Cinema, que para min é Sofía, que fai uns vídeos fantásticos, o último que fixo sobre os westerns, creo que é unha maravilla. Aquí tedes o enlace, a ligazón, é fácil atopar todo porque con facer clic tenemos aí a ligazón. Como vedes aquí, vídeos sobre cine, sobre historia do cine, realmente moi ben feitos, moi ben feitos. Eu teño pendente aquí de ver algúns, creo que o mira, pero non sei por que aparece, non sei se ven con outra conta. Pero este, que é o máis recente, de hai 3 semanas, pareceme maravilloso, porque é un repaso completísimo, son 17 minutos, máis de 17 minutos da explicación da orixe do western, do simbolismo, do significado que ten ese xénero cinematográfico tan relevante na historia do cine, non? Desde a orixe, desde o principio mesmo do cine, e ao longo da historia, non? Así que aquí unha canle en galego, moi ben feita, moi ben editado, un traballo detrás enorme, e que merece a pena que se coñeza, merece a pena que se coñecido. Aquí no Cubi Cinema. Que máis cousas podemos ter por aquí? Pensaba que estaba compartindo isto. Esta é a canle de YouTube de Kino Cubi Cinema, que, como digo, é unha das asociadas do Obradoiro Dixital Galego. Volvemos ao noso listado. Acá en Sanera do Nostromo, tamén outra que tamén de cine. É dicir, a temática de cine é bastante ben coberta, quizás outras andamos un poquinho máis frouxos, pero en cinema caníbal, cifrando a historia, galego YouTube galego, Xerto Meque, en fin. Un pouco de todo. Aquí está a miña tamén, Fica coa bola, Orgullo Galego, Radio Manoplas, as que pasaba antes, Pablo Rodríguez Vila, que non hai persoa que teña máis seguimento que el. Fora de Mapa, maravilloso podcast que ten que ver sobre todo coas linguas e coa situación das linguas dentro das minorías lingüísticas dentro de Europa. Así que tamén hai
hai diversidade. Fran da Lobeira enfádase un pouquiño cando hai xente que di, non, é que non hai contido en galego, non hai contido en galego. Contido hai, quizáis o que pasa é que hai que coñecelo e, bueno, e quizáis outros pois temos que facer mellor noso labor que é difundilo, pero contido hai. Que pasa? Que sucede a veces cos proxectos digitais de Canles, pasan a min tamén e pasan con outros, pois o difícil a veces é a constancia, porque o traballo de elaboración de vídeos, de edición, eso evidentemente consume un tempo, e as persoas que se dedican a esta cousa, pois a inmensa maioría, por non dicir o 100%, viven de outra cousa. Isto é un hobby, é un pasatempos, pero leva moito tempo. Este ano 2024 para min foi tamén un ano importante no que foi a creación de contido e a elaboración de, bueno, a transmisión en directo, sobre todo no primeiro semestre, mellor dito, que, bueno, podemos levar adiante ese proxecto da Liga Yogueser, da Liga Galega Yogueser. Foron 21 directos de unha hora e media entre xaneiro e xuño, e eu estou satisfeito desa primeira parte do ano. Despois, na segunda parte, bueno, intentamos volver a facer o mesmo, pero xa non houve o mesmo seguimento, e, evidentemente, para un directo no que se trata de que a xente xogue, participe e facer unha liga, pois fai falta que haxa seguimento, senón non ten sentido. Entón, se facer un directo, pois hai máis seguidores ou menos, eso tampouco é moi importante. Tamén dicimos sempre, non? Que se esperas empezar e ter non sei cantos seguidores, non sei cantas persoas vendo isto, estás confundido. Fai o teu traballo, fai o que queres facer, iso é o máis importante de todo, fai o que ti sintes que queres facer, pensa que estás contribuindo a algo máis grande que a ti, e despois iso queda aí, se ten un percorrido, pois terá percorrido, senón, pois a veces hai que mudar as cousas, pero merece a pena polo menos intentar, non? Eu agora estou tamén neste momento que xa deixei de facer directos desde setembro, prácticamente non fixe ningún, setembro, creo que o último fixe foi setembro, mediados de setembro debe ser. Pero xa estou pensando en darlle un pouquinho a volta e facer outro tipo de programa ou de directos diferentes ao que estaba facendo, cambiar un pouquinho a dinámica, así que cambiar neste horario e ir creando un pouco esa rutina, bueno, algunhas cousiñas que se me están aí ocorrendo. Se son capaz de arranxar algúns asuntos que teño pendentes persoais, pois quizáis antes de que acabe o ano podemos empezar a facer algunhas cousiñas moi modestamente, que aquí, xa digo sempre que cada un de nós, por a súa conta, somos pequenos, somos grandes cando nos juntamos, precisamente esa é a idea do Obradoiro Digital Galego, a unión das persoas. Que temos a Lobeira Today tamén, bueno, temos moitas máis cousas, canles de diverso tipo. Eu animo-vos a todas as persoas que queirades, que estades na busca de canles, de temática diversa, se tedes interese aquí, seguramente algunhas canles podedes anotalas. Eu tamén como mestre a veces recomendo as miñas compañeiras algunhas das cousas que atopo por aquí, que vexo que teñen aplicación na escola, unha aplicación directa que se poden ver eses vídeos, que se poden analizar, debater a partir deles, e creo que tamén é un labor interesante, incluso interesante tamén transmitir que estamos moi necesitados nas escolas, que vos podo contar eu que levo traballando uns cantos anos, estamos moi necesitadísimos de modelos de creación de contido nas redes en galego. A veces chega incluso ao punto de que non son conscientes de que se pode facer en galego. Tal como están as cousas hoxe en día, sen querer ser pesimistas, que non se trata diso, que haxa persoas que poidan facer cousas en galego, non vos imaginades o que supón na aula. Sen ir máis lonxe, hoxe mesmo co meu grupo de quinto de primaria, son menos de 10 anos, cumpriron 10 anos ao longo deste 2024, iniciando a unidade que trata sobre animais, tipos de animais, vertebrados, invertebrados, pois quixen empezar poñendo un vídeo de Rogelio Queiruga, que, bueno, se todos coñecedes nos seus vídeos
sobre pesca, sobre animais mariños, sobre a conservación das especies. Bueno, estaban os nenos, as nenas, cos ollos abertos vendo aqueles peixes que iría sacando da auga e que iba explicando o seu nome e que iba devolvendo ao mar cando non daban o tamaño. Valeunos para razoar, canto estamos menos observando, incluso entre eles, e non, claro, tira ao mar porque é moi pequeno. Pois eso, é moi pequeno, entón hai que deixar que creza para que teña tamén tempo de reproducirse, non? E agora que temos eso na aula, pois estes monitores de paneis grandes que son unha maravilla realmente. Agora podemos montar casi un cine grande. Pois eso, ter ese tipo de contido, claro, un contido que se poida empregar na aula e que, bueno, aquí está o mestre tamén para poder definir cales son as cousas que teñen aplicación. Quizás estaría ben ter un selo tamén, un selo de vídeo de categoría educativa, algo así, para que as compañeiras teñan fácil acceso a ese tipo de contidos, porque entre tanta canle, pois a veces é difícil atopar o que un quere, non? Pois así está, así a lista son das asociadas, eu desmarco iso e viso por outra temática, digo, a ver, por exemplo, bueno, podcast, simplemente que me poña os que fan podcast, e aquí temos distintos podcasts, algúns deles quizáis en activo, outros quizáis non, esa é un pouco tamén a historia das canles, que unhas, bueno, collen vida, a veces morren, regresan despois, pero bueno, en total son estas 794 que son as listadas no repositorio. E aquí na web pois, hai máis información sobre a propia asociación, a nosa misión, o regulamento interno, quen somos, o que facemos, cal é a maneira de asociarse, as cotas, as novas comunidades, tamén hai un apartado de recursos, bueno, digamos, os logos da asociación, pero tamén outros recursos para edición, para descarga de música, en fin, un conxunto de cousas que para ser 2 anos e pico que levamos, pois non está nada mal. Non está nada mal en 2 anos ser capaces de chegar aquí, pero bueno, hai que avanzar, non podemos conformarnos con isto. Así que, resumindo, xa estamos, de feito, posto número 9, nada máis entrar á esquerda, bueno, andar un pouquiño, uns metros, e á esquerda podes atoparnos aí no número 9, estamos ao lado de Deica Edicións, que tamén son xente querida por nós, a Iria Relado Mar, que é unha artista fantástica, tamén temos hoxe a oportunidade de estar falando con ela. Podedes tamén achegarvos por ali, de creación, vou vos enseñar un pouco a súa web, que é unha maravilla tamén, fantástica. É a nosa veciña, que está porta con porta. Nos estamos no 9, ela está no stand 8, e ela, pois, como é unha artista, e tamén, claro, a súa actividade diferente na feira. Ela tamén trata de difundir a obra, de vender o que poida vender, por suposto. Tamén moi distinto a nós. Nós somos asociación cultural, non é o noso traballo, non somos autónomos, dedicamos a outras cousas, a outros traballos, pero xuntámonos para esa misión que contaba antes. Pero non, era, evidentemente, a feira tamén vale para dar a coñecer a súa obra e vender. Ten a venda láminas, bolsas, de todo. Ten ali montado unha tenda moi bonita. Así que todo o que tedes por aquí podedes atopalo ali. E se vos gusta algo, pois seguramente tédelo para poder comprar. E outra parada que eu diría imprescindible é a editorial Aira. Aira Editorial, e vos botarei unha olhada, tamén a web de Aira Editorial. Na súa web tamén, evidentemente, tedes aí a lista de libros, a tenda, podes comprar pola web, tamén, xa digo, na feira podedes comprar as novidades de Aira Editorial. Aquí podes botar un pouco a ollada do que hai. Eu teño tamén esa cousa de ser mecenas, unha cousa que un pode contribuir
contribúo con gusto na edición que fan todos os anos, porque a editorial ten esta cousa de que cada ano fai unha publicación dun libro especial, unha traducción, normalmente dun clásico. Este ano é Sui francesa, e o ano que ven vai ser Drácula, así que se queredes contribuir, pois hai que facerse mecenas e podedes colaborar na edición desa obra que fan cada ano. A parte desa obra, hai que Sui francesa, que é Nemirovsky, que é un clásico do século XX, pero en galego pois, unha boa noticia, unha noticia fantástica, e hai que agradecerle pois, a editorial Aira, como tantas outras cousas. Tamén digo sempre que nas escolas coñecemos a editorial Aira sobre todo polos atlas de... Vou buscar atlas porque teñen varios. Fundamentalmente estes, non? Os dous, ainda algún máis. Atlas de Galicia pequeniña, que é o primeiro, isto é unha maravilla, e este, aquí por aquí algún máis non. Este debería ser a guía oficial do Yogueser galego, porque se hai un libro que encaixa perfectamente co que levo facendo eu na miña canle, pois é este, atlas que vai amosando lugares galegos, faros de Galicia, as cidades galegas, sen dúbida este. Pero tamén hai algún atlas máis, aquí o de Historia de Galicia pequenina, tamén hai o atlas das letras, non sei por que aparece aquí, e o atlas do Celta, que tamén, porque somos celtistas, pois tamén, evidentemente, tamén o temos na nosa biblioteca persoal. Ben, xa digo, Pazo da Cultura de Pontevedra, 29 e 30 de novembro, 1 de decembro, o día forte, mañá 30 de novembro, estaremos, vou poner aquí o gallo para non confundirme, estaremos de 11 a 14 horas, ese é a Franza da mañá, directo, imos estar en directo desde o propio Cultural, con entrevistas, colléndolle, como dicía antes, un pouco a vida da feira, e tamén pola tarde de 4:30 a 7:30. Estaremos na aula 4 do Pazo da Cultura de Pontevedra, e se queres pasar por ali ou polo posto, este ano temos un pouco doble traballo, porque imos estar en todos sitios, imos ter un posto o 9 da feira, onde están todos os postos, pero imos tamén ter ese espazo nas aulas, porque así podemos facer o directo, transmitilo desde unha aula, seguramente vai ser mellor en cuestión de sonorización, tamén un sitio máis cómodo para poder facer o traballo de entrevista, porque no medio da feira a veces co ruido, con as distintas actividades que coinciden ao mesmo tempo, pois a veces non é fácil. O ano pasado a veces non foi fácil por ese motivo. Moi ben, pois deixamos aquí o tema e imos facer, pois, como facemos sempre nesta canle, porque nesta canle pasar un directo sen xogar un pouquiño Yogueser ou Time Gesser ou City Gesser ou algo que acabe en Gesser, pois non sería canle, non sería canle vallane, pois sería outra cousa. Por tanto, imos ir aquí temos, voy a cambiar un pouco o fondo, porque o fondo, bueno, vamos facer así. Ponemos ese fondo aí cambiado. Vale, Yogueser, segunda parte, eso, levamos, son as 11:40, imos facer un pouco aquí de Yogueser, imos volver a nosa tradición, como dicía, o asasino que volve sempre ao lugar do crime. Aquí sempre acabamos volvendo ao Yogueser. Que cambiou, curioso, porque nos últimos días ou semanas fixeron un pequeno cambio da interfaz do xogo, non? Xa nos últimos anos están facendo bastantes cambios, dándolle este aspecto. Non se parece moito o aspecto Yogueser de non hai tanto tempo, non? E hoxe en día, pois, non sei se supoño que tamén ten que ver con isto, que, xa desde aí creo que un ano e pico, o Yogueser de pago, non ten a versión gratuita, eso foi unha decisión que Yogueser, evidentemente, supoño que pensaría ben, porque antes había esa versión gratuita e agora non, agora é a versión de pago, así que se queremos xogar, pois temos que pagar alrededor de 25, creo que algo menos, 25 euros ao ano, esa conta
a conta. Eu sacolle proveito porque aproveito para facer mapas, e para facer mapas fai falta ter a conta de pago, xa facía falta antes. E tamén saco proveito nas aulas. Eu, cando temos a veces un momento aí morto, pois xogamos. Teño aí algún alumno que xa está enganchado un poquinho ao Geoguessr, curiosamente, rapaces de 10 anos que les gusta xogar e que, bueno, está ben, é un xogo que se hai que engancharse a un xogo, ou engancharse non que é bo, pero se hai que engancharse a un xogo que sexa algo como isto que sirva para aprender un pouco como é o mundo, non? Que xogo imos falar hoxe? Pois, entre os mapas que teño pois unha chea deles, teño aquí algúns proxectos, por exemplo, este de Toshio, que era a canle Toshio, empecé, non teño que continualo, é un mapa de lugares que se mencionan nos vídeos de Toshio. Sabes que Toshio é unha canle de viaxes moi interesante. Bueno, pois unha canle de viaxes, evidentemente, adáptase perfectamente para facer un mapa, non? Estive tamén facendo un mapa do Circo dos Muchachos, de Ourense, a raíz desta miniserie que sacou Amazon Prime, que está moi ben, eu vi xa 5 capítulos. Evidentemente, claro, un circo como ese que foi por tantos lugares do mundo, pois préstase tamén fantásticamente para facer un mapa. Pero bueno, imos ver que mapas podemos ver. Eu quería ver o de museos, xa que falamos un pouco de cultura, este de museos. Fixen este mapa de museos, máis de 250 localizacións, un mapa dentro, prácticamente todas as ubicacións son dentro dos museos. Un tiro tuyo contra outros, que é isto? Hai mensaxe aí. Moi ben. É un pouco difícil este, porque, claro, museos desde dentro, imos botar unha olhada para que sabes, cando digo, aunque que ponga aí fácil, bueno, de fácil, porque non se xogo tonto, pero de fácil non ten nada. Singles, móvase, vale. Vou meter a musiquiña, porque a música agora vai nos molestar. Por lo menos a mí vai nos molestar aquí. A ver, onde podemos estar? Dentro dun museo, evidentemente. Imos xogar así sin movernos, que nos permita movernos. Onde podemos estar? Eso está en alemán. Un museo de coches en alemán. Bueno, de coches non únicamente de coches, tamén máquinas de coser. Non sei moi ben este museo que é isto, será un museo de fabricación de algo. Bueno, moverse non se pode mover un. Bueno, está en alemán, evidente, temos 1 minuto e medio, xa quedan 50 segundos, non teño ni idea de pode ser. Pero non podía pensar que pode ser o museo de Múnich, o museo o Deutsche Museum, pero non se parece a isto, así que... E este coche e este señor, quen pode ser? Ni idea. Marcaremos Alemania, 20 segundos, onde podemos ir? Non sei, vamos a marcar Düsseldorf, pero non pensaba que está en Düsseldorf este museo. A ver onde está. A ver se por lo menos acertamos o país. Digo que o país sí, porque se está en alemán, pode ser Austria, Suiza, pero... A ver... Pois era en Chemnitz. Que museo este? Museo da Industria de Chemnitz. Nin idea. Isto sí que é complicado. Moi boas, Centopillón PL. Que tal? A previa dun día grande, exactamente. A previa dun día grande. Mañá é un día grande tamén para nós, porque vimos estar aí desde as 10 da mañá. Estamos ali xa preparando o directo que empeza ás 11. Así que de 11 a 2, de 4 e media, 7 e media, ali estaremos en directo. Bueno, estará Fran da Lobeira e alguén máis. Eu estarei facendo traballo de logística, de intendencia, pero colaborando tamén. Ben, nin idea, fixen o mapa aí, pero claro, xa non me acordo os sitios onde marquei, así que Chemnitz, en lugar de Düsseldorf, marquei ao outro lado da Alemania. Fume para o oeste e era Alemania do leste. Isto é Saxonia, non? Non sei se isto está dentro de Saxonia, así que aquí Dresde, esta parte, a parte, esta leste de Alemania.
A ver o segundo museo, onde estamos? Bueno, outro de coches. De coches e de máis cousas. Matanuska, Transportation Matanuska Susinda Code. Code xa se ve que é bastante code. Ronald Reagan, moi importante. Ronald Reagan aquí agradecendo non sei que. Oscar Martin Guarderas, non sei que. Bueno, Ronald Reagan. Para as persoas da miña idade, pois Ronald Reagan significa algo. Non sei que roba, non sei que saber a primeira. Normal. Chevron. Bueno, aquí este museo parece máis un almacén así de cousas, non? Colocadas así o show. Worthington Steam Pump. Steam Delivery Under Pressure. Bueno, estamos en Estados Unidos, ten toda a pinta, non? A un avión, en un tractor, ali unha ladeita, está todo así colocado de calquera maneira. Estados Unidos, onde? Isto parecíame que sería Alaska por aí. Porque isto, Matanuska son así. Bueno, Alaska de feito parece que Alaska. Alaska pode ser aquí Anchorage. Me dei conta desta pista. Que pode ser en outro lugar. Imos probar aí. Era Alaska, sí, señor. Sí, era. Era Alaska, Museo do Transporte de Alaska. Un museo que queda céntrico, para chegar desde que queda parte do mundo. Museo do Transporte de Alaska, ni idea, pero o mapa era unha boa pista. E aquí estamos en Kaitakushi, The First Beer Brewer. Moi ben, primeira cervesaría, primeira fábrica de cerveza, supoño que en Xapón. Supoño que en Xapón. E isto que é un depósito de cerveza grande, en que sitio de Xapón hai cerveza famosa? Non sei. Parece que aquí empeza un camiño que debe ir así alrededor, facendo como unha espiral, non? Pois un museo en Xapón. Aquí está a maqueta da cervesaría. Non sei que sitio pode ser isto, non sei se o nome de... Como era? Kaitakushi. Se algún sitio de Xapón. Do Xapón. Kaitakushi. Kaitakushi. Quen sabe, norte, sur. Xapón é un país complicadísimo para o llegar a ser, para min polo menos. É verdade que teñe moitos determinados nas estradas, iso axuda. Identificarlo sí que é fácil, pero pois a cada sitio os números das estradas hai repetidas en varios lugares, bueno, é para volverse todo. Para volverse realmente todo o que son os números das estradas. Pois era Sapporo. Sapporo. Museo do Sapporo da cervexa. Hai un museo, fábrica transformada en museo dedicado á cervexa. Así que Sapporo, que estou mirando, creo que sí que sabía algo de que en Sapporo hai unha marca de cervexa, creo que se chama así Sapporo. Creo que hai unha cervexa de esas máis conhecidas en Japón que se chama así. Sapporo, aquí no norte da illa de Hokkaido. Vale, aquí temos unha imprenta de Gutenberg, e aquí isto está en grego, parece, ¿no? Así que quero facelo sin moverme. Isto debe ser Gutenberg, é outra imprenta. Bueno, Museo de Imprenta. Museo de Imprenta, claro, non sei case que fose en Alemanha, pero isto está tamén en grego, así que imos tirar por Atenas. As linotipias, as antigas impresoras que había nos jornais. Aquí está. Bueno, marcaremos por Atenas, imos ir a Atenas. Se non é Atenas, pois. Atenas, onde pode ser en Atenas?
Tecnópolis, tío, facemos por aí. Era Grecia, pero era en Creta. Mira, pues sí, tienes todo por aquí. Hai museo de tipografía. E iso que, o sea, digo, teño estado varias veces aquí. É unha illa fantástica. Se non coñecedes isto, é unha maravilla. Conducir é unha locura. Conducir hai que andar con muchísimo cuidado, porque esta estrada, e a xente tal como conduce, falamos a veces de Portugal, pero Portugal ao lado desto non é nada. Eu fixen Heraclión, bueno, fixen toda a illa. Heraclio Falasarna ata aquí. Esta Falasarna. Esta Falasarna aquí. Isto, esta é unha praia fabulosa. Chaniá é un sitio maravilloso tamén, pero incluso foi a Sitia aquí. Aquí foi este extremo. Pero a estrada por aquí conducen bastante regular. Tal é así que se tes detrás un coche que te está aí arriba de ti, quere dicir que te apartes o arcén porque quere adiantar. Mira que o fagas, Así que se vas conducindo tan tranquilo, e ves que o de atrás está aí encima, é porque se está dicindo que te metas ao arcén porque quere adiantar. O problema é que no arcén a cada pouco hai postos de venda de froita, entón ti tens que andar aí a esquivar os postos. Isto é verídico, non estou falando de oídas. Hai postos de froita, e vas co coche non sabes ben que facer, se te metes ou non te metes. Al principio me quería meter, porque vou ben, pero vas ben, pero se os demais están en riba, mellor aparta. Así que, en fin, unha illa moi bonita, pero a conducción é outra historia. Outro museo, museo de fútbol, e aquí temos un balón de fútbol. Este museo de fútbol, bueno, sí, isto está en Éuscaro. Eu creo que isto está en, Guipúzcoa, está en San Sebastián. Que onde estamos por aquí? Aquí non se ve moi ben. Creo que hai un museo de fútbol en San Sebastián. Euskal Kultura. Penso que é Donosti. Vamos a tener algo así. Entón, vamos a marcar San Sebastián. Se queda San Sebastián. San Telmo. Bueno, hai un museo de historia. Museo Vasco de Etnografía e Historia. Aquí na zona bella, ao lado da zona bella de San Sebastián, onde está todo o sitio para os pinchos. Pero hai que levar cartos, porque se queres tomar uns pinchiños por aquí, cando empezas nun sitio e se vas a varios, a carteira xa non dá, máis así. Bueno, de feito, creo que se vas por unha rúa e paras en 2 sitios ou 3, xa, final, acabouse o saldo, porque é bastante caro. Eu coñezo máis Bilbao, vou vivir 5 anos ali, pero tamén era caro, acordo ver que os pinchos eran un poquito caros e non había cartos. Cando estás estudando menos ainda, pero San Sebastián xa era outro nivel. 20.671 puntos. Bueno, mapa de museos. Imos ver outro mapa. Algún mapa que levemos tempo sen xogar a él. O da Brasa Altorrijos tamén está ben. Eu xoguei no Celta. Podemos falar de Eu xoguei no Celta, que hai moito tempo que non xogamos a este. O de Eu xoguei no Celta. Cidades de fora de España onde naceron xogadores e ex-xogadores do Real Club Celta de Vigo. Teño que actualizarlo porque xogadores máis recentes faltan aquí. Hai 107 sitios, 107 cidades onde naceron xogadores do Celta. Por exemplo, este sitio. Vou buscar tamén o documento. Porque de memória tampouco sei. Así que teño aquí o documento tamén. Isto que é Grecia, non? Grecia. Non é Grecia. Parece Grecia. Digo por esta igrexa. Bueno, gregos tampouco tienen gregos, ¿no? Algún chipriota por aí. Non, sí, o Instituto Cervantes este aquí pode ser, non? Estou vendo isto, onde pode ser isto? Quero facelo sen moverme.
Pois aquí pon aquí está en... Sí, pero non está en grego, non? Isto é cirílico. Non sei, ruso. San Petersburgo, pode ser. Me parece moito San Petersburgo. Nin de broma, claro, era máis ben en Sofía. E que naceu aquí? Ostras, que naceu aquí en Sogono Celta? Agora sí que estou aquí un poquinho... Pois sí, un gran xogador. Un gran xogador, mira, que non se me esqueceu isto, un gran xogador, gran dianteiro, 9, goleador, chamado Lugo Pénez. Lugoslav Pénez, que tamén xogaba o Valencia antes. Naceu aquí, en Sofía, capital de Bulgaria. Así que, mal. Eu fun ao San Petersburgo de Mostovoi, pero era a Sofía de Pénez. Peterbarnicas Yela. Isto é Letonia. Letonia, por aí, non? Letonia. Claro, aquel letón debe ser aquel letón dianteiro que era, bueno, Boris Berpakovskis, que nunca sabíamos pronunciar ben. Debe ser allí. Eu creo que era Letonia. Vou poñer Riga. É Riga, exactamente. E se non me confundo, vou mirar aí. Letonia. Quen naceu en Letonia? É Riga, non. É Riga Vadim Demidov, aquel dianteiro, aquel central. Non sei de que temporada é, pero sí que recordo ben quen era Demidov. Pois nada, Letonia, pero non era Berpakovsky, senón Demidov. Seguinte cidade, estamos en Brasil. Bueno, brasileiros houbo tantos, ainda hai algún xogando no Celta. Claro, pero aquí Brasil, que sí que Brasil pode ser este. Autopesas Bandeirantes, isto é zona de Sao Paulo, non? Por aí. Algo de Bandeirantes hai esas cousas. Pero Campinas por aí, Mauro, Sao Carlos, Ribeirão Preto, non sei. Vou marcar por aquí. De Sao Paulo sí que hai un xogador, pero xa Rafinha Alcántara naceu en Sao Paulo. Marcamos aí. Bueno, non está Boilóns. Onde isto? Non sei todo este sitio. Como se chama isto? Centro, sí, pero centro de qué? Non aparece o nome aquí. Non sei que sitio é, a ver. Non aparece un nome letrero, aquí un sitio sen nome. Jaú, estado de Sao Paulo, Jaú. Quen era de Jaú? Ou quen é de Jaú? Vamos ver. Buscamos Brasil, Jaú. Edu, aquel dianteiro que tamén xogou despois no Betis, era un gran xogador. Marchou pro Betis, era un goleador. Cando foi o Celta na Champions, estaba Edu. Brasileiro desta cidade do estado de Sao Paulo. Imos con outro. Bueno, Zihuatanejo, creo que todo o mundo coñece Zihuatanejo, sobre todo por unha película mítica, unha gran película, para mí unha das miñas favoritas, que é de Cadea Perpetua, así que se vos soa seguramente por esa película, porque a película, se a vistes, non facemos spoiler, así que remata a película en Zihuatanejo. Por tanto, estamos en México. Yo creo que esto debe ser o Pacífico. Creo que será por aquí en California. No sé, un poco pequeño. Yo creo que no Pacífico.
non sei se será por aquí. Tamén pola película, porque a película é de Estados Unidos, entón teña sentido que fose por aí, teña lógica que fose nesa parte de México. E agora miramos quen foi ese xogador. De que mexicanos pois houve varios, incluso recentemente. Eu creo que debe ser por aquí, pero mellor confundo. Ernesto Sur. Que a provincia de Guatanejo está na costa e o sitio era o letreiro que marcaba Guatanejo. Estamos en Colluca de Catalán. Colluca de Catalán. E aquí en Colluca de Catalán naceu, que xogador do Celta, ex-xogador do Celta, porque xa non queda ningún. Xogou pouquiño. Naceu en Colluca de Catalán Orbelín Pineda. Naceu nesta cidade de México. Orbelín Pineda, que, bueno, non era moito do gusto de Chacho Coudet, apenas xogou, depois marchou a Grecia, creo que ainda está en Grecia. Tampouco que despois el destacara tanto, non? Realmente, bueno, unha liga como a grega, pues, bueno, tamén a competitividade non é parecida que pode haber na liga española. Pineda, Orbelín Pineda. Imos con outro. Seguinte. Vale, estamos en Argentina, Uruguai. Barrio San Isidro. Barrio San Isidro, día eu, pois eso, Argentina, Uruguai, ten todo o aspecto de Argentina, Uruguai. San Isidro. Estas, eu diría isto que está Argentina. Despacio, escuela, pois sí. Barrio de San Isidro, Argentina. Barrio de San Isidro. Eu non é moi longe pode ser aquí nos arredores de Buenos Aires. Pode ser. Pontevedra pode ser. Lo veo aquí en Pontevedra. Pontevedra, Tortuguitas. Non sei. San Pedro, Rosario. Pois, marcamos por aí, non sei. Bueno, sí, hai San Isidro dentro de Bos Aires, claro. San Isidro, Bos Aires. Que non parece por aí máis, non temos unha idea de Bos Aires que, como máis urbano, que urbano centro, non? Que hai aí alrededor, pois non parece tan a cidade, que é moi grande, non? E que naceu aquí en San Isidro? Porque argentinos, que, bueno, argentinos, teño aquí unha lista de argentinos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 argentinos registrados aquí. Pero en San Isidro, naceu, para mí, un dos mellores xogadores argentinos que xogou no Celta, e todos estes que teño anotados, probablemente, serán o mellor dos mellores. Defensa, o 4 do Celta, Fernando Cáceres. Unhas temporadas en que o Celta foi xogou na UEFA e era un gran defensa, unha defensa moi contundente, de forza, que iba ben tamén por alto, e que era un loitador, era dos mellores centrais que tivo o Celta nas últimas décadas. Sempre o Celta nese posto costoulle moito o equipo topar xogadores fiables. Hai outros argentinos que estou vendo aquí na lista, como Berizzo, Cabral, que máis, o galego Méndez, tamén, Matías Leque, que tamén era un bo defensa, e eses que dixen eran os defensas máis destacados que vinieron de Argentina. Roncaglia, bueno, que son moitos xogadores dos outros. 17, venimos probar outra vez. A ver agora. Neste tampouco temos moita pista, pero parecese un pouco o de antes, ¿no? Parece un pouco estilo Argentina. Normal, neste mapa hai moitísimos localizacións en Argentina, porque nacidos en Argentina, como dixen antes, hai moitísimos. Moita plantilla do Celta foi
deste país, así que isto sí, xa non sei se marcar tamén, vamos marcar por Buenos Aires, non moi longe de Buenos Aires, non? Estamos en Gualeguay, Argentina. Gualeguay naceu, quen naceu? Bueno, outro xogador que pasa tamén a historia, Joaquín Larribeira. Pasa a historia sobre todo por ese gol no Camp Nou, ese gol que valeu o 0-1, desa victoria que conseguiu o Celta no campo no que realmente históricamente non se nos deu moi ben, así que evidentemente ese gol, ese partido no que o Gato de Catoira, non acordo ben, fixo unha actuación impresionante, parando prácticamente todo, tamén a sorte dos paus e os bloqueiros e de todo, aquel día foi un pouco milagroso gañar diante do Barcelona de Messi, de Luis Suárez e todos os demais, así que eso, de Luis Enrique, Berizzo estaba no banco do Celta e Luis Enrique no banco do Barcelona, e se lleva Barcelona que acabou sendo un campeón de Europa. Moi ben, seguinte sitio. Imos co seguinte sitio, onde está? Mira, se perdí na pestaña, tiña aquí tantas que xa podo ir borrando algunas. Vale, cirílico, estou mirando a matrícula, isto sí que ten pinta de Rusia, ru, vale, estamos en Rusia, bueno, xa temos aquí Rusia, bueno, rusos, cando pensamos en Celta e pensamos en Rusia, pois pensamos, polo menos, creo que todo o mundo, en dous xogadores, vamos a ver a Rusia, que é fantástico, non hai ninguna dúbida. Que xogadores rusos houbo? Karpin Mostovoy, San Petersburgo, xa lo sabemos. E Karpin realmente era de Estonia, nacido en Estonia. E isto non é Estonia. E estou pensando en un xogador máis ruso. Bueno, Smolov, ollo con Smolov, vai ser Smolov isto. E de onde é Smolov? Saratov, Smolov. Smolensk. Moscova non creo que sexa isto. Vamos marcar por aquí, porque por aquí tamén hai unha cidade máis por aquí, Saratov, Samara. Pois era Saratov. E é o que eu penso, a ver, Saratov, quen naceu en Saratov? Rusia, Saratov. Pois sí, efectivamente. Fedor Smolov. Cando foi a pandemia, non? Como se recorde de Smolov na pandemia. No Celta na pandemia. Era un dianteiro de calidade, de habilidade, e, bueno, xa estaba un pouquinho, quizáis, no seu período de final da súa carreira, pero, bueno, ainda tivo oportunidade de facer algún goliño, como le marcou no Bernabéu, en calidade tamén, de habilidade. E algún máis, creo que o Barcelona tamén le marcou un balaído de sumo. Agora temos esta imaxe, que é unha imaxe de pouca calidade. Sberbank. Isto non sei por qué, pero ten pinta de ser algo dos Balcáns. Algún balcánico. Isto diría eso, un tipo Milojevic ou unha cousa así. Milosevic ou Milojevic, que vemos os dous. Algo así. Serbia, Bosnia, Serbia, marca por aí. Zenica, Bosnia. Vale, Bosnia. Colla. Bosnia-Herzegovina. E Mostar non... Se fose Mostar sería... Gudel, creo que Gudel era de Mostar. Pero aquí de Zenica, que non. Alguén o sabe? Sin mirar, sin googlear. Zenica, a ver. Quen é de aí?
Bosnia e Herzegovina. Temos 3. O que é calvo, Ostras. Non é calvo. Naceu aquí en Bosnia e Herzegovina nesta cidade e o xogador non. Está en Vigo. Pódelo ver Puskis Celta que quedaría que se había comprado pan. Está en Vigo. Polas rúas de Vigo vese con facilidade. Así que Bajcetic podía ser, pero non é. Rebote. A mí foi un dos xogadores favoritos, recordo nesa época máis que Gudel, é da mesma época que Gudel. Así que era fácil, esta está facilísima. Creo que está incluso que está no staff do Celta, así que ainda forma parte da estrutura do club. Milorad Ratkovic naceu aquí nesta cidade de Bosnia e Herzegovina, así que nacido en Zenica. Milorad Ratkovic con ese 7 ás costas, xogando pola banda esquerda, rápido, bo disparo, era toda outra opción. Claro, Bajcetic, son desa época, Bajcetic, Gudel, efectivamente, saliu. Para mí sempre me encantaba verlo xogar. Meteu bastantes goles, hai un vídeo en YouTube por aí que todos os goles de Ratkovic co Celta. E ainda meteu un bon número de goles. Perú, as botellas aquí colocadas. Se digo Perú, calquera dos novos diría que estamos pensando, ex-xogador, pero peruanos houve máis, algún máis houve, diño. Peruanos do Celta, que peruanos nos saen históricos dos últimos 30 anos? Igual é Austria mal posta, pode ser, ou Indonesia, que se lle colou outra, non? Pode ser. Austria mal posta, pode ser, sí, daron a volta. Pode ser. Mira, hai bandeiras aquí, tamén un país con bandeiras, cada casa ten a súa bandeira. Bandeiras peruanas, hai un montón delas, son moi patriotas aquí neste país. Bueno, unha cidade grande. Imos poñer Lima por poñer Lima. Se poñemos Lima, probablemente debería ser Renato Tapia. Pero ou a mellor da mesma cidade nacen dous, que tamén pasa. Son de Renato, claro. Bueno, tú tienes moi novo, Puskis, tú ainda eres moi noviña, pero había unos 90 que se chamaba Chemo del Solar, non hai tanto. Vale, era Lima, eu creo que aquí de Lima únicamente é Renato Tapia. Creo. Bueno, os dous, mira, sí, son os dous de Lima, tanto Renato Tapia como Chemo del Solar. Chemo del Solar era tamén un medio centro grande, moi forte, que xogaron no Salamanca, xogou no Valencia tamén, e xogou no Celta moi pouco tempo, ese Celta do ano 96-97, por aí. Nese Celta que empeza, a fichar os xogadores cando é o tema da Lei Bosman, por aí, empezan a chegar xogadores, pois aí chega un deles é Chemo del Solar. Jallo, exatamente, ese era outro, ten razón, moi ben, exactamente. Jallo era outro peruano, que máis pequeniño, tamén. Isto soame o de antes, non? Pensa que era o de antes. Quiniela, Lotería de Santa Fe. Quiniela, 16, loto, brinco, tómbola. Pido brinco, eu eliso brinco. 16. Quiniela, 16, loto, brinco, tómbola. Bueno, Lotería de Santa Fe. Isto está no interior de Argentina, por aquí. Onde está o Santa Fe? Santa Fe, ser do Celta sí que ter Santa Fe, ser celtista hai que ter bastante fe. Santa Fe, dous xogadores, Mario Turdó e Horacio Moyano, que eso xa hai máis tempo. Horacio Moyano debe ser así por o principio dos 90-91 por aí, pero Mario Turdó é un dos dianteiros, un dos goleadores dese partido mítico tamén que eu recordo ben, do Celta-Benfica, Celta 7, Benfica 0, eu estaba ali na grada. Dituro tamén podía ser, Dituro tamén Argentina, pero de outro sitio. 20 goles, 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 20 goles,
Un dos goleadores daquel día histórico, eu estaba na grada de Río Baixo, acórdome perfectamente, estaba todo cheo de portugueses, había máis portugueses ese día en Vigo que no Corte Inglés. Ese día estaba cheo de benfiquistas no estadio de Balaídos. As caras que tiñan os benfiquistas a medida que ian caendo os goles, creo que marcharon pola autopista contentos. Futuro de Santa Fe, provincia, non cidade. Ah, exactamente, provincia. Sí, pero eu teño aquí o nome da cidade, non. O aquí, Futuro Vigant. Non sei se será Vigant ou Vigant. Dituro. Bo porteiro, Dituro, Que non tivo esa carreira no Celta, pero bueno, que tamén tivo algúns fallos un poquinho cantosos. Precisamente no campo no que imos xogar mañá. Creo que no campo do Español, en Cornellá, foi un dos fallos que tivo, se non me equivoco. Empezou parando moitos penaltis e depois nos partidos pero sin un poquinho as súas carencias, pero non é mal porteiro. Seguimos con outra. Isto é... As banderas son ben grandes. Ahora sí que estamos en San Petersburgo, non? Ou non? Non é San Petersburgo isto. Belgrado. Non mira nunca por qué tan mal. Eu debo mirar onde nos barrendo perfectamente de Sí, pero cando foi a temporada esa, nos primeiros partidos parou un penalti en Pamplona, parou en casa, creo que parou outro penalti contra o Granada, creo que para, non? A bandeira de salida non ten. Sí, estaba mirando e a bandeira non as controlo moito, ti controlas moito máis de bandeira. Eso que sabía a bandeira aí, quizás. Pero non é a bandeira, é Belgrado. Beograd con aquí, non? Beogradski. Vale, Belgrado, por non que moi Belgrado, vamos a ver aquí que vemos máis ou menos. Por aí estamos. Belgrado, serbios do Celta, a ver. Serbios históricos do Celta. De Belgrado só teño un. Pois só verá un. Milos Bursac. Creo que deste xogador o único que recordamos os celtistas así de certa experiencia, por decir ellos, é un partido en Pasarón, ese famoso partido que se tivo que xogar en Pasarón, que estaba Pasarón tamén todo o campo, chovera, estaba toda era Galameira aquel. E un dos goleadores era Marko Pantelic, tamén de Belgrado. Había ben máis. Estou mirando aquí na lista que teño Pape Cheik 2 veces, en 2 sitios distintos. Eu creo que vai ser un fallo, Pape Cheik, onde naceu Pape Cheik? Porque teño 2 datos distintos contradictorios. Pape Cheik vendimos por 10 millóns de euros, Eso sí que... Si Pape Cheik vendemos por 10 millóns de euros, canto valen os que temos agora? Canto vale un Hugo Álvarez? Se vale este 10 millóns, a que precio ten Hugo Sotelo? Sei que non chegou a sonar Pantelic, non me soa Pantelic, non sei se o gallego ben, pero non me acordo de Pantelic. Vale, Bursac. Milos Bursac, este que era. Milos Bursac, sí, así, Milos Bursac. Milos Bursac no Celta, a ver. Hai imaxes disto. Aí está, mira, xogando contra Koeman. Con esa camiseta, a camiseta destes anos do Celta, non? Así como ese mosaico, facía un pouco un acento raro. Dos Bursac. Isto non é Milos Bursac, é máis recente, pero por aquí sí que hai. El jugador de barro, claro, porque decía antes, porque xogou aquel partido en Pasarón. A ver se temos algo de Pasarón. Bueno, temos así, hai que buscar o mellor. Nada, non xogo moito tempo porque non recordamos moito. Cape Town. Vale, sí, que xa sei que xogador ten que ser, porque se ponemos Cape Town, dirección Cape Town. Só pode haber un, porque deste país só houve un. E Cape Town é que estamos cerca de Cape Town ou non? Cape Town, mellor é por aquí.
máis ou menos por aí. É a propia de Cape Town. Pon Cape Town a estrada, pero estamos. Pon Cape Town, indo por aquí a Cape Town, pero xa estamos en Cape Town. Non tiña aí. Tiña posto de antes. Aparecía unha estrada que poña eso, estes cartéis verdes que son de Suráfrica evidentes. E poñan Cape Town como que indo por aí, pensando que non era no centro de Cape Town. Quen era de aquí? Da cidade do Cabo. Xogador, campeón da Intertoto, título oficial, título europeo do Celta. Parte da historia do Celta. Dianteiro, aí estamos, Benny McCarthy, como pusetes aí antes, correcto, Benny McCarthy, porque deste país sí que non hai dúbida, é o único, creo que non hai outro, de longe, vamos. Africano sí, pero de Sudáfrica, Cidade do Cabo, exactamente, Capetón, como decían os galegos que iban por ali, Benny McCarthy, que xogaba no Ajax antes. Sempre conto esa anécdota que un día visitando o Amsterdam Arena co meu irmán, os campos de fútbol creo que coñece 1500 ou máis. Pois entrando no campo por dentro, era un tour, podías entrar por dentro, vestiarios, ir ao banquillo, e estaba, eu levaba a camiseta do Celta, creo que foi o meu gran que fichou Benny McCarthy, e cruceime polas escaleiras con Tony Brunslot. Se algo sabe de fútbol, de patear fútbol, de pisar estadios, debe estar en Barcelona, xa que mañá son ali o Celta, así que xa está ali. Cruceime con Brunslot, que foi o segundo entrenador de Cruyff, e claro, viu a miña camiseta e dixo, Celta, non sei que, Celta. Bueno, está por aí, Fran, se queres entrar, sí, un poquinho tarde, pero queres entrar e comentamos un poquinho tamén do cultural, falamos un poquinho antes, pero entramos perfectamente. Acabamos a partida e entras se queres, e falamos un poquinho, e pechamos tamén co tema do cultural e damos aí ese final máis perfecto. Acabamos a partida, queda estamos na terceira, esta e dúas máis. Salónica, bueno, gregos, ahora sí que temos algún grego. Non hai Salónica, pero marcar Salónica, Tesalónica. Moi ben, Fran, pois eso, en 5 minutos, cando queiras, estés por aí, beso, xa te meto, sin problema. Un grego, pois que grego? Bueno, grego no Celta. Pocas era Chipre, claro. E que era o grego? Pois foi, supoño que será o dianteiro que foi campeón de Europa, estaba na plantilla que foi campeón de Europa en Portugal no 2014. Nese Celta da segunda división, Celta que deses anos en segundo. Papadopoulos, podía ser Papadopoulos, naceu da nosa vez, Papadopoulos. Non sei se tiene Papadopoulos eu aquí controlado onde naceu. Vamos a darle aquí. Salónica, perdón, era Salónica, en Cabala. E quen naceu en Cabala de Bergantiños? Creo que Brizas, non? Será Brizas? Sí, Cisis Brizas. Efectivamente, aquel dianteiro Cisis Brizas, nacido en Cabala, Grecia. Dianteiro do Celta, que era, xa digo, da selección grega. Creo que estaba na plantilla que foi campeón do 2004 en Portugal. Vale, imos coa seguinte. Seguinte lugar, onde estamos? DHL. Gambia, Groningens, non sei se sabemos onde é. Sparksnet, hai bandeira, pero non de... Bueno, isto ten pinta de Suecia, todo Suecia. Texto en sueco. Será Estocolmo e Groningens en Estocolmo, non? Groningens.
pasada de cidade, estiven aquí están Trondheim Homes, esta cidade moi bonita, das máis bonitas de Europa. Teño ganas de volver, fui 2 veces, onde moi noviño, depois volvín, sempre en maior. Fun ver aquí o Vasa, este museo impresionante, un barco inteiro metido nun museo, un barco conservado aí dentro, non ten forma de barco este. Podemos marcarlo aí. Sí, pois non, era en Noruega. A ver, tengo que marchar que está ganando por mí, no estoy de quedar, pero non por nada, busquis. Nada, disculpes ni nada. Vémonos outro día. Se vas polo cultural, se tes tempo estes días, pois andaremos por aí. Se non, vémonos en calquera ocasión. Ou en Balaídos. Se coincidimos. Cóidate. Imos ver, Oslo. E Oslo será Stranlarse, supoño, non? Ou non? Porque de Noruega non é Stranlarse. Dan Eggen, aquel diantero que medía 2 metros e medio. Era Dan Eggen, dianteiro noruegués. Aquí se ha repetido, ahora se repite, marcamos rápido. Estábamos en México e era por aquí Coyuca ou algo así, o Matanejo, Coyuca, por aquí está. Ben, pois este mapa, que xa facía tempo que nos xogábamos a él, o mapa das cidades de xogadores do Celta. Ben, pois antes de marchar, se non te por aí, Fran, cando poida que se conecta, falamos un poquinho do día de mañá. A 7 da mañá ímos estar ali por Pontevedra, no Pazo da Cultura, e comentamos un poquinho que vai ser de mañá. Bueno, sempre temos esta cousa de a emoción e un pouco de nervios do directo. Todo de mañá sí que un pouco de nervios. Intentar que todo saia ben, que non haxa ningún problema técnico, que a wifi funcione, que ese tamén vai ser un pouco un problema, un risco que nos poida fallar a conexión. E a ver que conseguimos facer. Vou poñer aquí a página, volvemos un pouco como fixe antes, poñemos a página do cultural. Vou pechar aquí pestanas que teño, que estou aquí enredando con cousas. Cultural, aquí está, página do cultural. Que temos e compartimos. Cultura 2024, que, por certo, o ano pasado, no domingo, aquí o domingo a ver que facemos tamén, o domingo fixemos ali no propio posto, un Kahoot. Bueno, fixemos 2 Kahoots. Un Kahoot da asociación e un Kahoot da... Está por aquí, Fran. Hola. Moi boa, Fran. Que tal? Moi boas. Que, collendo forzas para mañá? Sí. Estaba disfrutando un poquinho da familia tamén. Que Claro, xa que tal. Polo menos estar un poquinho con eles. Polo menos, sí. Que non se diga. Sí. Non me Como vai ser berre. mañá? Como vai ser o día de mañá? Que esperas de mañá? Bueno, o día de mañá, a mañá vai estar cheiña de xente. Vai vir... Imos ter a Sandra da First Lego League. Imos ter tamén a MJ Pérez por ali, falando con nós. Coido dixo que o máis seguro que se asocie, permiteunos o uso de 2 cancións dela para as intros e as saídas dos vídeos de directo, tanto da mañá como da tarde. E pola tarde moita xentiña, imos ter a Baia tamén presentando un par de libros no stand e tamén no directo falando con nós. E o que nos queira ver ali ao vivo e aplaudirnos ali ao vivo, que pase pola aula, bueno, ali chamanlle como seminarios, pero polo seminario número 4, no primeiro andar da zona das aulas, a número 4, a foto de todo,
dá a entrada, é dicir, o ventanal é o último ventanal que está contra a rúa de diante do Pazo da Cultura, e vese dende fora. Nesa aula imos estar emitindo en directo con todo o equipo que adoito ter para emitir coa Lobeira Today e tamén coa asociación que emito eu. E nada, aí imos estar improvisando moito porque todo foi así un pouco a última hora, ainda pasaron a xente, pasaron os stands que iban estar e todo o rollo, pasaronnos ainda agora a última hora, entón ainda estamos ultimando cousas. Imos ter tamén a de Aira Editorial, imos ter tamén a xente do combate de debuxo que vai haber pola tarde organizado por a BAN, creo que é a Asociación de Publicadores de Editores Independentes. Moi guai. Temos tamén a presentación pola tarde do fanzine, a presentación do Campeonato Galego de Pokémon, Liga Galega de Pokémon 2024-2025, que vai comezar en xaneiro. Entón, bastantes cousitas así. Día completo. E o bo que, como temos a toda a xente cerca, pois, en que a escaleta non este moi definida, pois a xente está a disposición. A xente normalmente moi amable tamén se presta. Os que estean vendo agora xa lles adianto que a escaleta non está definida, nada definido. A escaleta destas cousas así organizadas tan ás presas e tal, adoita ser bastante flexible. É dicir, adoita ser un agarda, que entras dentro un cachiño. Pero bueno, penso que vai haber cousas moi interesantes, moi chulas e que imos sacar moita cousa en limpo. Vale, porque mesmo coa asociación esta, pois vennos moi ben, porque ao parecer eles poden nos dicir que facer co noso fanzine. Entón, está moi guai, sabes? Iso explicábanolo Luís de Puntogal, que ao final, pois esta xente move fanzines tamén. Entón, pois, se nos poden mover o fanzine, tío, guai, non? Unha das cousas boas de participar nestas feiras é que non é únicamente expoñer o que nos facemos, senón o de contactar con outra xente que ao final pois tamén dan oportunidade para que podamos colaborar e podamos levar adiante cousas, non? Iso é maravilloso tamén. De feito, esta colabora xurdiu así. Xurdiu por, queredes que o fagamos o ano que ven en plan un pouquiño máis serio, un pouquiño máis tal? Ao final, pois, vai ser igual de serio que foi, pero noutro sitio, feito noutro sitio, seguramente haberá mellor son, porque non vai haber actuacións en vivo ao lado dos micros, e bueno, imos ver como será o día, non? Sempre haberá problemas, seguro, porque en todos os directos sempre hai algún problemiña, pero despois depende de nós tamén solucionalos ao momento co que podamos, tirar do... Sendo conscientes de que sempre os hai, de que sempre hai problemas, tirar para diante e que a xentiña que non pode ir á Culturgal e que quere velo a distancia, pois que pode haber un pouquiño algo do que hai no Culturgal. Claro, non vai ser como estar na feira, pero hai. E mesmo a xente que vive no rural, como era o meu caso ata aí, o sea, sigo vivindo no rural, pero agora temos conexión, xa temos conexión no rural da Lobeira e tal, pero ata agora non había, pois, modo radio en Twitch, e para diante, sabes, en audio e escoitándonos igual. Sí, porque vai ser casi un formato podcast ao fin e ao cabo, que tamén se adaptaría a eso, sí. Moi conversacional e tal, entón, nin tan mal. Penso que vai estar ben, o importante é que o pasemos ben. Está ben, claro. Se non pasamos ben, non transmitimos eso. Anda a miña fillada vendendo rosquillas, merquelle 2 paquetes de rosquillas, que en pase polo posto mañá pola mañá pode comer unha rosquilliña de azúcar destas. Aí o deixo, Incentivo tamén, todo vale. Incentivo para madrugadores, pasar comerlle unha rosquilliña pola mañá. Moi ben, pois ás 11 empezamos, non? Ás 11, de 11 a 2. O directo, nos andaremos por ali xa alrededor das 10 menos 10, máis ou menos. Andaremos a montar todo na aula e todo o tema. Ás 11 empeza o directo, ás 14 acaba, comeza unha xantanza que imos facer socios asistentes á feira, e despois ás 4:30 comezamos de novo a tirada da tarde, pero xa a tirada da tarde, pola mañá, case vou estar eu, vai presentar Vai ao mellor unha hora, e despois estarei eu o resto do tempo.
e pola tarde xa está máis repartido. Van estar Lilium con Né máis Iria, Iria non, Laura Veiga, Iria Veiga non, Laura Veiga, e van estar a última hora facendo unha dinámica moi chula, disque, tamén Paco e Sofía, tamén falando do fanzine e falando con Manuel e Xoán da Liga de Pokémon. E tamén pasará seguramente pola mañá, tamén pasará, que se me esquecía, a xente de os Sentinelas da Lúa Carmesí, que están para presentar a continuación do que presentaron o ano pasado. Só os tivemos o ano pasado, claro, foi unha das charlas. Foi unha das charlas do ano pasado que tivemos con eles, verdade? Pois veñen o debuxante máis Andrés. Ozo está coido que está traballando, entón veñen eles dous pois presentar que teñen xa no forno case rematada a segunda parte. Pois tamén botaremos unha práctica con el. Fantástico. Hai que buscar un oco nesas cartas. Malo será, non? Que non haxa un sitio. A xente que non se asuste, é dicir, a xente que non fai directos se asusta, digo, pero como podes ir a directos en escaleta? Os mellores directos son os que non están planeados. É dicir, ao final, o que vai saindo, mola. Exactamente. Hai que sair aí do paso e seguro que surde alguén que tenga alguna idea chula que contar, bueno, experiencias e historias, así que Mola, sí. Temos moito punto. Perdemos ese punto de estar na feira, ver pasar xente e dicirlle vente aquí, sabes? Perdemos iso. Sí, eso é verdade, que a mellor aí, claro, desde aí estamos un pouco máis illados, non? Na feira ves pasar a xente. Os que estedes mañá no posto teredes que facer esa labor de acompáñame. Exactamente, como facía no cine, non? Acompañante que leva coa lanterna para, mira, ven por aquí. Perdón. Pero hoxe foi duro porque ao final o venres pola sempre é duro porque vas montar, nós non montamos onte, montamos hoxe, entón foi un pouco caótico porque tes unha hora nada máis para montar e aparte tivemos esa descoordinación de material e tal, pero quedou bastante xeitoso, o postiño quedou moi xeitoso, moi chulo e penso que vai estar ben. Poden pasar polo posto a dar a súa idea, poden mercar o fanzine no posto, poden vir ao directo, vernos en directo, ou poden vernos en diferido, é dicir, en liña dende o posto. Podemos ter tamén, o mesmo directo embebido no posto para que a xente que pase por ali o vexa. Está o Aula 4. Bueno, estamos preparados realmente por varios camiños, así que dispostos estamos. Exacto. Disposición hai, agora o que fa a cobertura, que a xente vaia, é dicir, ao final o peor que pode pasar que non haxa ninguén na aula 4 e que estemos ali tranquilos botando unhas risas entre nós. Tampouco pasa nada, non? Que impón un pouquiño máis ter xente ali mirando o que faz, sabes, que distiga, pouca gala. O medo escénico un pouco, non? Sí, a ver, ao final non hai que esquecer que nós transmitimos dende a nosa casa, dende a nosa habitación, dende a nosa así. Entón, unha vez saís desa seguridade, estás un pouco exposto, entón, parece que non, pero méteche un pouquiño máis de presión, faz cousas que non farías na túa habitación. Sí, está claro, estás aí, esa presión tamén existe, non? Estás aí... O ano pasado, por exemplo, houve un momento en que a cousa non ia, e a mí non se me ocorre outra cousa que desconectar o teléfono. O teléfono é o que transmito, é dicir, transmito a través do teléfono, e desconectei no do ordenador, entón parouse todo. E diste, pero como faz iso? Claro, é que non pensei. Tirei do cable, dixen, isto hai que resetearlo. Tirei do cable e volví a poñer. E parou todo. Medio parou todo. Non pasa. Non pasa nada. Hai que estar preparado para eso e que pasen estas cousas. Además, temos experiencia que cando faz directo, pois sempre pasan cousas parecidas. Así que non nos pillan de sorpresa. Non. A min non, entende? Non. Eu penso outro día, ainda fixen o luns de TEA, comezamos sen intro, non tiña o vídeo de intro feito, e cando foi de lanzar o vídeo de saída, que sí que o tiña feito, non lancei, e parei o directo e o carallo.
E quedámonos a Melody Maseu dicindo, hostia, non lle din ao vídeo. E cortouse así, punto. Ala, adeus. Pum, e parou o vídeo. Pois vale. Sí, e se pasas tempos de facer directo tamén pasa que se te esquecen a veces estos detalles de pequenos detalles, non? Sí, a verdade é que, home, tamén por cousas, pois eu levaba todo o mes de decembro sin facer nada, entón tíos. Claro. Pero bueno, a ver como é mañá. Sí, eu creo que vai ir ben. Temos a experiencia do ano pasado tamén e tamén nos vale un puntillo que tamén nos vale para saber como é. Así que seguro que vai ir ben. Así que, bueno, eso. Xente que se anime a chegarse por ali polo posto, fantástico, na aula tamén, e senón, o que dicías ti antes, podelo ver a oportunidade de poderlo seguir a través das redes, ¿no? De Twitch en galego. Fantástico. Estar ben. Vai estar ben. Pois nada, imos descansar que, como decimos, mañá estamos aí cedo. Así que temos que arrancar aí para Pontevedra. Estamos cerquiña máis ou menos, pero a descansar. Hai que sair antes. Bueno, moi ben, Fran. Vémonos mañá por aí. Chao, chao. Chao. Moi ben, pois aí teñamos a Fran, presidente da asociación, Obradoiro Digital Galego, e como decíamos, ímos pechando, que esas son horas, se mañá temos que estar aí alrededor das 10 da mañá para ir preparando ese directo que vai empezar ás 11, así que xa sabedes, ás 11 da mañá empezamos directo desde o Culturgal, desde esa aula 4, de 11 a 2 da tarde, e despois tamén en sesión de 4:30 a 7:30, entrevistas, a xente que participa no Culturgal, queremos ser un pouco esa canle que transmite a actualidade da propia feira. Non hai outra asociación, outro posto que faga este mesmo labor, así que tócanos a nos facelo, facémolo con orgullo e tamén coa responsabilidade de querer facelo ben. Xa o ano pasado o fixemos, pero este ano queremos facelo mellor. Somos un grupo de persoas que imos aí a estar coordinadas para levar adiante a feira, para poder tamén mostrar o noso traballo e o que nos queremos conseguir. E con isto rematamos, son as 12:44. Nada máis, se queredes pasarvos pola feira, Pontevedra, Pazo da Cultura, posto 9, ali estaremos os da tolemia esta do Obradoiro Digital Galego. E senón, pois, sempre a opción de seguirnos por aquí. Nada máis, un saúdo, vémonos nos seguintes proxectos que estamos aí acabando de deseñar, a ver se lle damos forma definitiva para facer tamén esta canle Maia Levo outro tipo tamén de programa, de, bueno, unhas ideas que están por aí surdindo. Se conseguimos juntalas todas, teremos, quizáis para o mes de decembro que empeza agora, algunha novidade. Iremos vendo. Nada máis, coidarse e vémonos mañá por Pontevedra.